Na última década, 184 persoas faleceron en Galicia a causa dos accidentes de tractor, o que supón unhas 15 vítimas aproximadamente anuais de media. O noso país lidera esta siniestralidade a nivel español, por iso cómpre facer unha análise das causas para centrar os esforzos na prevención. A simple vista, esta parece unha tarefa do agro sen grandes complicacións, pero o certo é que pode ser unha trampa mortal. O 38% das mortes por accidentes co tractor en España teñen lugar en Galicia. As dúas últimas foron en menos de 24 horas, unha na Pobra do Brollón e outra en Arzúa. Pero cales son as causas máis frecuentes destes sinistros? As mortes se producen casi todas por volco, non? Por envorco, pero hai outro tipo de accidentes asociados por atrapamentos ca toma de forza sobre todo, ou atrapamentos cando estamos enganchando e desenganchando os apeiros. As noticias que salen realmente casi sempre se refire a mortes, pero hai moitos máis accidentes dos que realmente salen solos nas noticias. É unha lacra realmente que debemos tomar medidas para que non exista. O parque móvil de tractores galegos está moi envellecido. Dos 160.000 vehículos que hai na nosa comunidade, máis do 50% superan os 40 anos. Os vehículos novos van equipados con medidas de seguridade que salvan vidas, como as cabinas modernas, os arcos antiemborcadura ou o cinto de seguridade, todos elementos claves na prevención. Eses tractores están envellecidos, teñen falta de medidas de seguridade, sobre todo seguridade antivuelco. Falamos de cabinas, falamos de arcos de seguridade ou de bastidores. E tamén temos unha población envellecida no rural que manexa eses tractores. Un tractor non é un coche, un tractor precísase de certa destreza. Hai que ter en conta que tamén temos zonas de pendentes, consecuentemente a todo esto, todo se xunta e os tractores ao volcar sin eses dispositivos de seguridade producen accidentes sobre todo por aplastamento. Outro factor decisivo é pasar a ITV, onde avaliarán o estado do cinto de seguridade e dos freos, entre outras cousas, algo importante á hora de traballar en terreos moi irregulares. Todos estes elementos salvan vidas, pero tamén é necesario saber que facer se envorca o tractor. De feito, hai xente que di: "No, é que eu cando vaya a volcar, eu salto do tractor". No. O que é que sentarse no tractor, ir sentado no tractor co cinturón de seguridade, e eso o que fai é que, como se fora unha cápsula, aínda que non a teña, ti ao final estás aquí, eso aguanta do peso do tractor para que non veña encima túa. A idade dos condutores é outro dato que non se pode pasar por alto porque o 90% dos falecidos en Galicia superaban os 65 anos. O certo é que calquera persoa con carné de conducir pode levar un tractor de ata 10 toneladas. A isto hai que sumar unha lexislación obsoleta e permisiva coas herdanzas. Tamén é necesario facer un exame de conciencia de que a partir dunha edade, a partir de, bueno, pois de unhas condicións físicas, de reflexos, etcétera, etcétera, non debemos usar un tractor. Un tractor é un vehículo que pesa 3, 4, 5 toneladas, que é difícil de parar, que ten uns sistemas moi distintos de frenado ou embrague, etcétera, que ten un coche, e eu penso que deberíamos facer un pouco de conciencia de que a partir de unha edade non se debería empregar o tractor. Entonces o que hai é, pois, tractores antigos, xente bastante maior, a veces heredan tractores que si fora a hora de transferilos non se puderan transferir, pero á hora de heredar sí que poden heredalos. Entonces que pasa? Eses tractores teñen unhas normas que antes non, o sea, antes non existían esas normas, entonces ahora mismo quedan moi obsoletos. Os expertos en prevención de riscos laborais consideran que se debería contar cunha formación específica para manexar este tipo de vehículos e por iso están facendo campañas de prevención e de información que poden axudar a reducir esta sinistralidade, en definitiva, axudar a salvar vidas.